Ben, boas noites, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do mes de setembro. Non traemos ningunha acta para aprobar neste pleno. E si traemos a proposta da alcaldía para determinadas festividades locais para o ano 2022. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, propoñemos o acordo de propoñer como festas locais para o ano 2022 o día 22 de agosto, luns do Carme dos Pincheiros, e o día 19 de setembro, luz do Nazareno. Perdón, boas noites a todos e a todas. Bueno, antes de nada, perdón, esquecino disculpar a presencia da concelleira do Partido Socialista, que por razóns de saúde pois non vai poder asistir hoxe. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, bueno, nós, como xa saben, sendo habitual cando se debate o tema dos días festivos locais, nós nos vamos a abster. Nós sempre manifestamos que ao mellor é o momento de xuntarnos con todos os axentes sociais e económicos e de propoñer pois un cambio nestes días festivos. Bueno, pois por múltiples motivos, cando menos é o que pensa o BNG, pensamos que son as festas cunha entidade importante, moi importante, e que ao mellor este luns festivo non supón un valor engadido a maiores para elas. Tamén cadra en período vacacional, donde a maioría da xente está en vacacións, entón pensamos que ao mellor era o momento de plantexarnos, unha vez analizado cos axentes sociais e económicos, pois unha proposta de cambio para outras datas que si supuxeran ao mellor un incremento pois de xente que pudera disfrutar deses días. Polo tanto, nós nos vamos a abster. Polo Partido Popular. Ben, algo máis? Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Dúas abstencións. E 10 votos. Ben, pasamos ao segundo punto do orden do día, que é unha proposta da alcaldía, aprobación provisional de crédito extraordinario 3/2021 e modificación de subvención nominativa. Ten a palabra a concelleira. Bueno, isto xa o fixemos o ano pasado. Trátase de facer un crédito extraordinario de forma que existe no presuposto, no orzamento prorrogado, 6.000 euros destinados á agrupación de protección civil, aos gastos de funcionamento da agrupación, non? Do que se trata é diminuir nesa partida 3.000 euros para que pasen a ser de investimento, non? Basicamente esta é a idea, pasar 3.000 de investimento e quedan 3.000 como gasto xeral. Polo BNG, non intervén. Polo Partido Popular, tampouco. Votos fora da proposta. Xavier, tamén supoño, non? Sí. Por unanimidade, apróbase. E pasamos xa ao punto das mocións, donde empezamos cunha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativo ao estado de conservación dos viais do noso municipio. Ten a palabra, señor Javier. Boas noites. Resulta preocupante y penoso el estado en el que se encuentran muchos de los viales de nuestro municipio. Es lamentable que los vecinos no puedan circular tranquilamente por las carreteras sin encontrarse con algún bache, socavón o incluso caminos que no se limpian o que no se han adaptado las luminarias a LED y contando con una instalación precaria. Esto es debido fundamentalmente a la dejadez de funciones de este equipo de gobierno, que está haciendo en su obligación de atención a la existencia de una buena red de infraestructuras independientemente del organismo al que pertenezcan. La consecuencia de esto podría reflejarse en un incremento notable de reclamaciones por daños ocasionales personales o en vehículos producidos por los baches y socavones o falta de limpieza de maleza existentes en las diferentes carreteras de este municipio, no debiendo cargar a los funcionarios ni a las arcas municipales de tener que hacer cargo de este tipo de casos por dejadez. Por todo lo expuesto anteriormente, solicitamos al Pleno la limpieza de maleza, reparación inmediata de estos viales que se encuentran en estado lamentable por las malas condiciones del firme con grietas, baches y socavones que se encuentran en nuestro municipio. Polo BNG. Bueno, ao BNG o que nos chama a atención é que aquí se di, creo que era, bueno, que non hai ineficacia do goberno, non? Pero nos chama a atención que o PP, o partido de oposición, traia reiteradamente unha única moción a nivel local que fala de limpeza e de baches e demais. E ca diferencia da presentada creo que no pleno anterior, donde nesta se incluye que hai que arreglalas independientemente del organismo a quen pertenezan, porque claro, se damos un paseo polo pobo, vemos que as que están peor non son carreteiras que lle compita o mantemento o que é o Concello, senón ao mellor pois a Xunta de Galiza. Polo tanto, nós creemos que as competencias cada administración as ten que exercer. E nos chama moitísimo a atención neste pleno, que vamos falar tamén de financiamento, que ahora se pretenda que o Concello asuma esa competencia que non é del, polo tanto, cun incremento de, digamos que de euros que ten que poñer para eso, e despois, en cambio, se diga de que se fai porque non podemos cargar as arcas municipais con reclamacións. Entón, nos parece un pouco contradictorio estes dous puntos de vista, aparte de que nós, hasta onde sabemos, non hai reclamacións por este tipo de motivo, polo menos no que son aquí no Concello. Polo tanto, xa vos digo, chámanos a atención, a concelleira responsable desta área falará máis concretamente polo miúdo do tema, pero decir, como un insigne alcalde deste concello decía, que estamos en ello. Ten a palabra a concelleira de Servicios Municipais, Estefanía Ramos. Ben, sí, eu pola miña parte vou a pois narrarlle un pouco, bueno, boas noites a todos e a todas en primeiro lugar, e voulle contar un pouco pois o que levamos feito durante todo este ano para dicirlle que será insuficiente, habrá que facer máis, habrá que destinar máis recursos, priorizalo ao mellor destinar eses recursos a esto en vez de a outras cousas, pero sobre todo quero deixar claro que deixadez en ningún caso, e me parece un pouco falta de respeto para todos estes traballadores tamén, traballadoras que pois dedican o seu tempo a facer estas tarefas, porque en ningún caso non é deixadez, nin do equipo de goberno nin do personal de servicios municipais. Este ano a limpeza das cunetas, eu vou contratada unha brigada de 5 homes durante 3 meses para facer a primeira limpeza que a facemos entre a primavera e o verán, vale? Para evitar pois que todas as vías carreteras do noso concello estén invadidas por as ervas. Tamén este ano, pois a Diputación, a través do PEL, nos destinou máis diñeiro e decidimos contratar un conductor que bota dende marzo hasta decembro, cuyas tarefas ten asignadas son a de desbroce con medios mecánicos, que a desbrozadora de brazo que se adquiriu o ano pasado, e máis a limpeza das praias. A limpeza das praias fainas na temporada estival e o resto do ano pois percorre o noso concello coa máquina desbrozadora e vai limpando. Logo tamén se contrataron 3 operarios de xardíns para reforzo da brigada de desbroces que traballa durante todo o ano, que é personal propio do concello. En canto á reparación das baldosas, no que vai de ano reparamos nas rúas Díaz de Rábago, en Fernández Varela, na Mirandela, entre outras, como poden ser Areos ou Rúa Ponte e algunhas puntuais. Aglomerado en Frío, compráronse 7,5 toneladas no que vai de ano para bachear. Logo, en canto ás luminarias LED no concello, entre o ano pasado e este, sustituíronse 2.357 puntos que se pasaron a LED gracias á subvención que conseguimos de fondos europeos. Quedan tramos, pequeniños tramos de luminarias vellas que están en Rosende, son uns 12 puntos. Logo temos 4 puntos nas Taras, 2 na Recosta e 2 en Río de Cestos. Esos son todos os puntos de luz que hai antigos no noso concello. O resto das luminarias son LED. E pódolle dicir tamén que dende o 2020 a 2021 se aumentaron en 50 puntos novos de LED para atender as solicitudes de veciños e veciñas que necesitaban ter unha luminaria diante da súa vivenda porque aínda non a tiñan. E, bueno, isto é todo pois, en canto ao que nos comentaba de deixadez, que pode facer falta máis, e somos conscientes de que hai viais que necesitan arranxos importantes, pero deixadez en todo caso non o podemos admitir de ningunha maneira. Ten a palabra o señor Otero. Vamos a ver, primero, la concelleira del bloque. Nosotros nombramos a todos los viales porque en concreto ahora traigo unos cuantos, son municipales, porque son de la gente que más o menos Se puso en contacto con nosotros y nos indicó las faltas que tiene. Por ejemplo, en Puente Barbanza, en la Barreira, hay un camino, como pueden ver aquí, que está lleno de baches, intransitable totalmente. Después, en Rosende, es verdad que traía aquí las luminarias que dice Estefanía. Yo quería saber por qué no se cambiaron, porque fue una de las cosas que esta gente me preguntó. Porque, de hecho, no es por faltarle respeto, pero aquí hay un camino en el cual la brigada llega a limpiar solo hasta la zona que está asfaltada y después no limpian. Y entonces la gente que está al final del camino tiene que hacerlo ella. No sé por qué tampoco, porque deberían de ponerse en contacto con usted y decirle por qué no hacen ese... El camino en concreto es este. Y está bastante mal. Como pueden ver. Y entre esas cosas, pues lo de las luminarias, también me preguntaron por qué acaban a 50 metros y no se pusieron, no se cambiaron, vamos. Caminos como estes, en la garita en el Maño hay un montón de ellos. Después, en la Granxa, también tenemos otro camino que le pasa lo mismo que ahí. La gente tiene que desbrozarlo ellos mismos. No sé por qué no llegan hasta ahí las brigadas. O a lo mejor, no sé. ¿Dónde dixo ese último? Esto, el camino aquí le ponen aldea Romeiras, pero es lugar La Granxa. Y después, si no quiere ir, digamos, a las afueras, uno de los caminos que ya lleva bastante tiempo muy mal es la de calle Antón Paz Míguez. Como pueden ver, esto está intransitable y está en el centro de la Puebla. Ten a palabra por voz do BNG. Eu na miña primeira intervención xa dixen que, bueno, das cuestións concretas iba a falar o que era a concelleira, que ten maior coñecemento, non, dos traballos que se están a realizar e dos que se están incluso programando, pero que me chamaba a atención, porque nesta moción, a diferencia de outras, porque lóxicamente na moción non se nomea, pois decir camiños, ao mellor, do casco urbano, camiños que son titularidade do concello, senón que se fala incluso de que independientemente del organismo que perteneza. E tamén é certo que chegan moitas queixas de que, por exemplo, cando saímos do casco aquí urbano e vamos cara a Ribeira ou cara a Boiro, que nas beirarrúas non hai ervas, e que hai arboliños. E que hai arboliños, e iso moitas veces tamén dá sensación de deixadez. E a cuestión é que non é responsabilidade deste goberno municipal, porque esa estrada é titularidade da Xunta. Por eso falábamos que, bueno, consideramos que independientemente do organismo que pertenezan, pois non debería figurar, porque cada organismo, cada administración ten que asumir cando menos súas propias competencias. Ten a palabra a concelleira. Os camiños dos que fala, para darlle un pouco resposta ao que me comentaba, o máis efectivo é que si a brigada está alí traballando, a brigada é unha brigada contratada que xa estuvo máis veces no noso concello, pero non está acompañado no seu percorrido por xente municipal en todo o seu recorrido, quero dicir, non están todos os días con eles alí, non? Entón, ese veciño, si ve que non lle están limpando hasta onde ten a súa vivenda, o máis áxil é que dé unha chamada ao concello e diga, pasaron por aquí e non chegaron hasta o final, porque eles o mellor pois viron que pasaba de asfalto a terra e non saben si o camiño é público ou se é unha finca privada ou un camiño privado. Vale. A de Antón Paz Míguez penso que se asfaltará en breve, porque sí que é verdad que ten moita necesidade, aínda que pasamos a reparar as beirarrúas tamén, non sei se se percatou ou non, pero estivemos por esa zona reparando beirarrúas non fai moito. E as luminarias de Rosende quedaron fóra do inventario cando se fixo o proxecto do IDAE. Os motivos técnicos non llos sei dicir, porque non logrei contactar co enxeñeiro que fixo o proxecto, pero quedaron eses 12 puntos de luz fora do proxecto global do IDAE, que le incluía 2600 e pico de luminarias. Vale, e non ten máis. Sí, non só se cambiarán, sino que a previsión é cambiar tamén pois o tendido é deixalo, pois bueno, estámolo valorando como facelo, porque esa parte estaba unida ao alumbrado de Ribeira anteriormente. En anos anteriores, pois estaba no alumbrado de Ribeira, pois por aí veñen un pouco os problemas. Mito, antes de que peche, foi un erro, realmente, que quedaran fora esas luminarias no proxecto. Hubo outras que xa se detectaron no seu momento e se foron sustituindo, non? Noutras zonas que sabe a concelleira. É normal. Eu aquí quero que sepan que creo que toda a nosa corporación estaremos de acordo, temos que agradecerlle ao traballador electricista do Concello, porque creo que incluso está limitando as súas propias funcións como de mantemento e todo eso, foi o responsable de situar todos os puntos, que non é un traballo fácil que podo imaginar, non hai puntos que tes que recorrer mil veces para acordarte de que onde están e todo, e fixo un traballo excelente. Entonces hoy quero tamén que quede un pouco claro. No, en canto ao camiño de Rosende, claro, non está asfaltado, a vivenda está fora de ordenación a que leva ese camiño. Ese camiño realmente, esa vivenda no seu día fíxose con licencia, pero está fora de ordenación. Eso non quere dicir, evidentemente, que non teñamos que facer as tarefas de mantemento. Ese problema tense dado noutros camiños. Os veciños chaman e nos corriximos, evidentemente, non hai ningunha intencionalidade. E tampouco digo que non o vayamos a asfaltar nunca, pero claro, o Concello ten preferencia frente a aqueles que están dentro do núcleo e a ampliación do núcleo e o casco urbano frente ás vivendas de ordenación. Eso, en principio, temos a obrigación legal de darlles os servicios e as de fora de ordenación, pois non tanto, non? Pero bueno, coñecemos o caso, en todo caso non sabía o tema do desbroce. E o de Antón Paz Míguez, esa está incluída nunha das actuacións do PAS 2015. Está incluída nun desos proxectos que tiveron moitísimos problemas para a súa execución e por fin está todo listo. De feito, está ahora aprobado xa o prego de prescripcións técnicas, falta a súa fiscalización e o publicaremos na plataforma de contratación de Estado, espero que a semana que vén entra ou pouco máis. Porque aparte xa a Diputación nos puxo un límite para os proxectos do 2015 que non iba a prorrogar máis e o estamos facendo. Completará tamén por moita xente, tamén yo quero aclarar, porque seguramente o mellor lle chega a queixa, a actuación que se fixo en Banda Seca, que foi un pouco extraña. Eso foi debido a é un pouco longo de explicar, pero tivemos que modificar o proxecto porque Costas nos solicitou no seu día, cando fixo o proxecto do paseo da Xunqueira, o tramo que vai desde Banda Seca ao centro saúde realmente sí iba a asfaltar. Estaba no proxecto ese que se presentou inicialmente. Como Costas nos solicitou ocupar o co paseo, pois bueno, aceptamos a proposta e hubo que modificar os proxectos, bueno, despois hubo outra serie de problemas que o retrasaron. Eso fai que ahora parece un pouco sin sentido o que se fixo, porque se asfaltou unha parte e quedou outra que está en mal estado, pero que o proxecto de fai 6 anos, no cal a estrada naquel momento pois non estaba deteriorada como está ahora. En todo caso, eso se executará antes de fin de ano. E, bueno, agradecer en todo caso a la Granxa e outro, pois miraremos a ver exactamente que problema hai, porque, bueno, estas aportes, estas achegas en positivo, pois favorecerán que podamos levar os servicios a todos esos puntos. Así que moitas gracias. Ten a palabra para pechar o turno. Vamos a ver, los viales, independientemente que sean de la Xunta, Diputación, yo por mi trabajo sé que la gente, o como decía Estefanía, porque esa gente a lo mejor no viene y dice es que no me asfaltan o no me limpian el camino, porque mucha gente no sabe dirigirse a la administración o tiene miedo o le da un poco de reparo pedir las cosas. Entonces, yo creo que si la gente viene o se ve que esas carreteras están, como dice usted, con los arbolitos hasta arriba, yo pienso que el ayuntamiento puede solicitar a cada administración. la limpieza de eses viales. Por lo menos, digamos, hacer esa función con respecto al ciudadano de a pie. Vale, pues eso. Y nada, decirles que espero que los caminos, como dice el alcalde, se arreglen y no pase como, por ejemplo, con el Camino de la Pedreira, que fue uno de los primeros viales que se trajo en esta legislatura para su reparación y sigue en el mismo estado en el que se trajo, el del Camino Ancho. Nada más. Ben, votos a favor da moción, votos en contra. Non se aproba a moción. Pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a pór en marcha medidas que impidan o aumento do prezo da enerxía eléctrica. Sí. O propio poñente pode emendar a súa proposta. Sí. Que? Sí. Sí. Non é o habitual, pero sí. Bueno, algunha vez temos feito algo parecido. Sí. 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 A ver, presenten a emenda. Siempre que no cambie sustancialmente el contenido del original. Non era unha reprobación do alcalde ou algo así, senón neste caso non procede. Bueno, entón xa votaba a favor eu tamén. Bueno, vamos a facer que vamos a dar orden de primeiro ao Partido Popular para que el quede a súa moción emendada, digamos, e despois a do BNG. Bueno, buenas noches. Traemos una moción referente, pues, al gran problema que vivimos hoy socialmente, que es el incremento continuo en el precio de la luz. Algo que creo que todos somos conscientes atañe de una forma cada vez más importante a cada una de las familias, comercios y actividades de nuestro entorno y nuestro país. Y por ello traemos, fuera de exponer los ciertos motivos de por qué, y que realmente aquello que es más destacable de la factura, donde el 40% básicamente es el coste de la energía y el 60% restante son distintas tasas e impuestos que ocasionan que... No, debe estar mal. No, es aquí, ¿eh? No, no. Ah. Yo pruebo como quieras. Sí, ahora yo creo que no, pero ya no se oye casi, ¿no? No sé, yo oye. Sí, se oye, bueno. Sí, vale. Bien, bueno. Sí, no, bueno, ya, por eso yo es nada más que queda grabado ahí, claro, el resto no es. Bueno, donde al final del importe de que se pagan en la factura, el 40% es básicamente el coste y el 60% restante son impuestos, tasas y recargos que tienen. Bueno, perdón un segundo. E baixando o volumen do teu propio altavoz. Ya lo bajamos antes. Bueno, por lo que al final lo que proponemos es que distintas medidas para conseguir que la rebaja del consumo, al menos en lo que es la parte impositiva, no sea puntual, sino sea constante, tratando con ello de mejorar o disminuir el importe del precio de la luz. Por eso sí se propone rebajar el tipo de gravamen del impuesto del valor de producción de la energía del 7 al 0%, modificar la ley del sector eléctrico para que, entre otros aspectos, se saquen de la factura eléctrica aquellos costes que no son realmente eléctricos, sino que son impositivos y se traspasen a los presupuestos generales del Estado, simplificar la factura de la luz para mejorar su comprensión, hacer una campaña informativa para que realmente la gente, ante todo este mare magnum de dificultades y sobre todo los tramos horarios y los tipos de contratación, pues puedan tomar las decisiones que estime cada uno oportunas en su ámbito privado de la mejor forma posible para abaratar el coste. Instar asimismo la moción o en la enmienda que traemos para aprobar puntos a mayores, instar al Gobierno de España a modificar la ley 37.992 para que la rebaja del IVA del 21 al 10% sea permanente, no sea como está aprobado ahora durante 6 meses, impulsar el descenso de la factura a través de la revisión de los tramos horarios, porque entendemos que el tramo horario que se aprobó en junio, donde se establece que desde las 0 horas hasta las 8 de la mañana es el único momento donde realmente la luz es menos costosa, también hace que realmente sea donde menos consumo hay, porque la gente normalmente por la noche duerme. Y ampliar el derecho de poder acogerse al precio voluntario de pequeño consumidor para potencias o contratos iguales o inferiores a 15 kilovatios, para que la gente no se quede fuera, porque ahora realmente solo cubre los que tienen contratos de hasta 3,5 kilovatios, y hoy todos somos conscientes y conocedores que cada vez más los electrodomésticos tienen más consumo y que gracias a ese bienestar que nos damos, pues, oye, el límite de potencia tiene que ser superior al normalmente establecido. Ten a palabra portavoz do BNG. Sí, imos a ver, eu penso que nós, creo que todos os partidos que estamos aquí nesta corporación, si estamos de acordo que unha das cousas dos temas que máis preocupa neste momento, que é o cidadán, que máis nos preocupa, é o tema da subida do prezo do luz, algo que neste momento é necesario e imprescindible, non, para todas, tanto as economías domésticas como que para o mundo de empresarial. Entón, nós, compartindo, digamos, que ese obxectivo e esa preocupación, o que vemos, e por eso presentamos enmenda, é que os acordos que nun primeiro momento nos traía o PP nesta moción, pois non supoñían verdadeiramente ningunha rebaixa que pudera afectar, digamos que o recibo de todos os veciños, porque non supoñían abaratar ningún tipo de coste. Por eso nós consideramos, e preocupándonos moitísimo por este problema, como ustedes tamén, pois que é necesario modificar os acordos. Eu agora pasarei a comentar os acordos da emenda nosa, incluso relacionando cos acordos que propoñía en principio o PP, e despois tamén pois comentarei isto e así xa, para debatir un pouco todo conxuntamente e ordenado, e que o debate non sea tan lioso como pode ser un recibo da luz para un veciño, non? Entón, nun primeiro momento, a nós se nos falaba, non, de que nós propoñemos cambiar en principio casi todos os acordos menos dous, naquel momento que sí mantemos literais da moción do PP. Entón propoñemos que o primeiro acordo sea modificar a lei do sector eléctrico e os últimos cambios tarifarios de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custes de xeración de cada tecnoloxía. Isto quer decir que se a esta hora están pois as hidráulicas, as eólicas e non que se poña o precio de todo o kilovatio según pola enerxía a produción máis cara. Pensamos que eso é inxusto, é algo a ter en conta. No segundo, propoñemos que baixada do IVE da factura, que é dun 21 e neste momento de maneira provisional está un 10, sexa un 4, porque nos parece que eso sí ten incidencia real no que é na baixada do precio, recoñecendo, como antes, que a maioría, digamos que dos costes son impositivos, ao mellor non é polo consumo da propia electricidade. E aquí decir que, bueno, na moción do PP, nun primeiro momento, o único imposto que propoñen baixar é un imposto de valor de produción de enerxía eléctrica, un imposto que teñen que pagar as empresas que producen electricidade. Ese imposto teñen que pagar as empresas. Cal é o problema? Que as empresas o repercute no recibo de cada un de nós. Entón, verdadeiramente, o que hai que facer non é cambiar ou baixar ese imposto para as eléctricas, senón cambiar a fiscalidade e facer que elas non as podan repercutir nos, digamos que, recibos de cada un de nós. Decir que este imposto foi creado polo PP, foi creado no goberno de Mariano Rajoy e que as leyes que regulan o sector eléctrico foron tanto, digamos, feitas con gobernos do PP, de Mariano Rajoy ou de Aznar. Polo tanto, nós creemos que sí que hai que cambiar todo o que é o sistema impositivo do recibo da luz. Tamén decir que nós, por exemplo, pedimos incluso máis que baixen o IVA, pero neste mismo punto que eliminen o imposto especial de electricidade, porque este imposto sí que o pagan, os usuarios, cada un de nós, e o pagan porque é o imposto que se aplica tanto por potencia como por consumo. Entón, nós ese imposto sí que decimos que o teñen que quitar, non o imposto anterior. No terceiro punto, que ao mellor pode ir tamén ten algo que ver co punto que está na nova emenda, nós propoñemos que se garanta o suministro eléctrico a toda a poboación, establecendo medidas para que non se lles poida cortar a luz a ningunha persoa sin recursos, que isto é verdad que se fixo de maneira temporal, pero nós pensamos que a día de hoxe, tal como está a situación e os índices económicos para determinada poboación vulnerable, pois que tiña que permanecer. Por suposto, temos que falar de todo o que é o sistema, as leyes, o financiamento, e o cuarto punto fai referencia a instaurar unha tarifa eléctrica galega que abarate a factura da luz para galegas e galegos, en beneficio de consumidores particulares e incluso das nosas empresas, para que se compense, porque Galicia é excedentaria na produción eléctrica e ao mesmo tempo tamén esa produción está xerando un forte impacto ambiental social derivado do seu papel produtor. Pensamos que isto é necesario e que isto non é nada raro, senón que se está dando en outros estados europeos que non teñen unha sola tarifa igualitaria para todo o territorio e que incluso aquí no Estado español, pois por exemplo, o que é en Euskadi, pois tamén teñen, digamos que rebaixas distintas á nosa. E sí, literalmente, nós consideramos modificar a lei, que sería o punto aí, creo que non sei que número ten, creo que o 2, nos poñemos como 5, modificar a lei 24/2013 para que digamos que eses, os custes regulatorios pois sí vayan con cargo aos presupostos do Estado, vale? En eso sí estamos totalmente de acordo e xa levamos moito tempo reclamando e, por suposto, simplificar o recibo da luz para facilitar a súa comprensión, porque casi hai que estudiar unha cátedra hoxe por hoxe para saber que é o que estamos pagando. Entón, nun primeiro momento, decir que nós sufría un cambio, non, os acordos primeiros e que esta segunda emenda que dan á súa propia moción, pois pensamos que está recollida de unha maneira ao mellor máis concreta na emenda que presentamos nós e incluso para nós, pois mellorando no sentido de que o IVA propoñen baixar ao 10 e nós consideramos que hai que baixar o IVA ao 4 e que hai que quitar o imposto especial sobre electricidade. A palabra, portavoz. Bueno, este é un tema moi doloroso. Hai datos que falan de 6 millóns de pobres enerxéticos, que é unha cifra elevadísima e que nos debería facer reflexionar, penso eu, a todos e a todas, sobre o que se fixo con respecto á enerxía durante os últimos anos e de todos os gobernos que houbo este momento, non? Pasamos de ter incluso unha empresa pública eléctrica a estar en mans de catro empresas que teñen un beneficio dun 18,5%, un beneficio que multiplica, que é o doble de da media de calquera empresa en España e que multiplica por tres o beneficio que teñen as eléctricas alemanas. Nos daría para reflexionar como é certo que todo o que sexa abaratar a base de impostos é positivo, no sentido de que, bueno, abaratamos directamente porque é o Estado que deixa de ingresar, vale, por a cambio, bueno, dun produto de primeira necesidade como é a enerxía, pero tamén é certo que. Poñer sobre a mesa que o Estado deixe de ingresar a cambio de non facer absolutamente nada por este pois oligopolio de catro empresas que teñen unha situación tan caótica o noso país, pois é verdadeiramente triste, non? E debería, ao mellor, facernos pensar realmente que levamos feito hasta agora. Foi un goberno do Partido Popular quen privatizou finalmente a empresa Endesa, conseguindo pois que unha empresa privada tivera a maioría das accións hasta ese momento, hasta que Aznar decidiu e o seu goberno decidiu privatizala, as accións maioritarias seguían sendo o sea, seguía sendo o Estado que tiña a forza, aínda que o inicio da privatización viu dun goberno socialista. A realidade é unha realidade durísima que fai que a situación sexa moi difícil de solucionar. Nós estamos convencidos que pasa, entre outras cousas, pola competencia, por competir cunha empresa pública. Sabemos que non é dun día para outro, sabemos que vamos a discutir aquí un tema que moi probablemente vai darnos todavía moitos rompedeiros de cabeza e moitas preocupacións e un problema moi grave para moitísimas familias. Nós vamos a apoiar as enmendas que se están propoñendo por parte do BNG, sendo conscientes de que a día de hoxe ese IBI está no 10%, de que o imposto especial está ao 0%, non, ao 0,5%, está abaratado dun 5%, 5,1 a un 0,5, e que non hai imposto sobre a producción. Ahora mismo non se está cobrando ese 7% sobre a producción das eléctricas. Creemos que é o momento de cuestionarnos eses beneficios que son vergonzosos por parte dunhas empresas a quen pois, o Estado español lle deixou un pastel que se reparten como queiran. Non podemos olvidar que nos últimos 10 anos os dividendos que repartiu Endesa foron de máis de 27.000 millóns de euros, máis de 27.000 millóns de euros. A cambio, o que temos pobreza enerxética pois nas casas de moitas familias españolas. Creo que esa reflexión é moi importante e non solamente debemos falar de baixar impostos, que hai que facelo, está claro, e é o que está facendo o goberno, pero que o que vai supoñer é unha merma de ingresos claramente nas arcas do Estado e quen se vai sair con todos os beneficios, miles de millóns de euros, miles de millóns de euros, son catro empresas que non teñen límite. Ao punto que chegaron a cobrar unha taxa, a taxa do CO2, sin siquera unha vez amortizado, o sea, sin ter que cobrala, como no caso das hidráulicas e a enerxía nuclear. Consecuencias? É dicir, que chegamos a ver baleirados os embalses en Galicia, para que esas empresas multiplicaran os seus beneficios. Esa é a realidade e non se vai a solucionar pola vía de baixada de impostos únicamente. Queda sobre a mesa, é un debate realmente moi importante que hai que trasladar moi seriamente á sociedade. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, en primer lugar, eso, creo que todos coincidimos en que la realidad social que esto conlleva y que, bueno, hay que adoptar medidas. Así que, en relación a los comentarios de la portavoz del BNG, hombre, nosotros llevamos una propuesta a rebajar del 7 al 0 el impuesto, que al final lo vamos a pagar todos, y modificar el sector eléctrico para que todos los aspectos que no sean costes salgan de la factura. Si eso no es una baja impositiva, oiga, yo no sé lo que es. Lo que sí es cierto, creo yo, que hoy estamos en una circunstancia económica a nivel impositivo de la factura muy peculiar, donde al final es curioso, pero creo que parece que somos los culpables de todo. Bueno, el Partido Popular, los culpables de todo, cuando quien gobierna son ustedes. Mientras gobernó el Partido Popular, la luz nunca subió a esta desmedida. No, nunca subió estas medidas. Bueno, la culpa será de quien sea. Debe ser el Partido Popular el que estableció los tramos horarios y hace que la gente tenga que levantarse a las 12 de la noche para planchar y cocinar y tal, porque realmente, oye, debe ser culpa del Partido Popular. Debe ser culpa del Partido Popular que realmente el coste de potencia que antes era único y usted pagaba una tasa en función de la potencia contratada y no variaba en función del tramo horario, ahora usted no paga la misma el término de potencia si es en el tramo llano, alto o bajo. Eso lo regalaron quien lo reguló hace 3 meses, ¿eh? No es la historia de esta. Es decir, oiga, hoy a las 9 de la noche estaba el megavatio a 221 euros, el doble que hace 25, que el 21 de julio. Estamos hablando de 60 días. Debe ser culpa del Partido Popular. Es decir, oiga, que el Estado este año ha recaudado por emisiones de CO2 cerca de 3.000 millones de euros más de los que tenía previstos. Debe ser tu culpa también del Partido Popular. Es decir, que quien tiene la normativa es quien tiene que regularlo. Entiendo que es un tema complejo y difícil, pero el tomar decisiones como cerrar Meirama o cerrar As Pontes tiene su repercusión económica. También tiene su repercusión medioambiental, posiblemente, es decir, pero tiene su repercusión económica. Entonces yo creo que al final lo que hay que tener claro es que hoy la luz para muchas personas se ha convertido en un lujo. Y vamos cara a un invierno donde mucha gente, su fuente de calor es básicamente eléctrica. Y al final la realidad es que, oiga, ustedes que en su momento, no ustedes directamente, pero que sus partidos proponían minutos de silencio por la deriva tal, por una subida de un 8%, ahora que suben 200%, parece que es todo justificable y todo tal, y la culpa sigue siendo de los que estaban antes. Yo creo que hay que ser más serios en esta historia. Pero bueno, oiga, cada uno es libre de tomar las posturas y lo que quiera y tratar de convencer que esto no es culpa de nadie y que es culpa de los demás. Creo que quien gobierna es el que tiene que tomar decisiones y creo que esto está tomando una deriva muy complicada que va a tener sus repercusiones a nivel individual, a nivel social y a nivel económico, porque al final somos eso, el tercer o cuarto país de la Comunidad Económica Europea con el coste de la luz más caro. Lo que nos hace ser menos competitivos, donde lo que nos hace que en los domicilios, en los hogares se pasen auténticas necesidades y que esto además tiene visos de no parar. Y si la medida es a poner un periodo transitorio durante 6 meses de suspender ciertas cargas tributarias y dentro de 6 meses vamos a ver a quién se las cargamos, creo que no es la solución. Igual que otras dinámicas. En cuanto a la enmienda del Bloque Nacionalista Gallego, miren, hay cosas en las que coincidimos, estamos de acuerdo y que las traíamos nosotros en nuestra moción, pero hay otras que sí que creo que no tienen sentido ni cabida. Esto de estar lo de siempre, dicen ustedes, una tarifa eléctrica gallega, algo que siempre suena muy bien, pero nadie lo ha definido nunca por atrás. Entonces, esto de que seamos una comunidad excedentaria, éramos excedentarios cuando Meirama y Pontes de García Rodríguez generaba electricidad. Hoy en día no somos excedentarios, posiblemente. No, no es la, y que seamos excedentarios no quiere decir que no tengamos que hacer las cosas con una regulación a nivel nacional. Es cierto que el País Vasco cobra menos, pero también es cierto que lo cobra menos porque el gobierno del Pedro Sánchez le ha dado una subvención para bajarlo. Pues tendrán que ustedes decirle a su gobierno que, oye, apoyan en otras circunstancias, que hagan lo mismo con Galicia. Yo, sí, parece que al final, esto es curioso, la luz ha subido enormemente y seguirá subiendo por desgracia, porque mañana va a seguir subiendo y va a marcar un nuevo récord. La culpa es de los que estaban hace 10 años. Bueno, pues oiga, allá ustedes, explíquenselo ustedes a los vecinos, a los usuarios, a las empresas que tendrán problemas económicos, que muchos no podrán competir. Explíquenselo a las peluquerías que, oye, piden básicamente que le bajen el IVA del 21 al 10 y no son capaces. Pero bueno, oiga, la culpa es del PP, pues será del PP. Pues entonces déjenos gobernar porque lo arreglemos, porque no llevamos gobernando 3 años y ustedes parece que no son capaces de tomar medidas y posturas. En cuanto a las empresas, mira, hay 200, creo que son 283 empresas comercializadoras. Creo que lo mejor para que haya competencia es que haya diversidad. Y hoy mismo hay, creo que son 283 empresas, 284 empresas comercializadoras de la luz para que cada uno escoja lo que mejor puede. Si ganan o pierden dinero es cosa de ellos, que habrá empresas que ganan y habrá empresas que pierden. Pero el marco regulatorio lo establece quien lo establece. Y si no estamos de acuerdo, cambiémoslo. Es muy bonito decir todas estas cosas, pero no actuar. Oye, la única postura que ha tomado el gobierno de nuestro país ha sido hace un mes, después de muchas, me supongo, presiones y mucha historia y mucha escándalo o repercusión social, hacer un paréntesis de 6 meses donde limita los precios y el coste de ese diferencial ya se verá dentro de 6 meses quién lo paga. Pero no afrontamos una realidad. Hemos marcado un modelo eléctrico que es el que es. No queremos nucleares, no queremos carbón, no queremos, oye, hidráulicas, no los eólicos. Bueno, pues oye, y cada vez realmente el día a día de nuestra vida cada vez más va más a la electricidad, pues tenemos un problema. Pero en algo no estamos haciéndolo bien, pero quien gobierna, gobierna. Parece que al final la culpa es de quienes estuvieron hace 5 años. Pero bueno, oiga, nosotros no vamos a votar a favor de la enmienda porque entendemos que lo de la tarifa gallega no tiene sentido, así como los otros puntos, básicamente, entre los que pusimos al principio y los que aportamos ahora están casi todos más o menos recogidos, y por esa salvedad no vamos a apoyarla. Ten palabra o portavoz do BNG. Sí. Bueno, en principio, decir que en política ao BNG e a min non nos gusta falar de culpáveis, porque non existe culpabilidade, pero sí existe responsabilidade. Existe responsabilidade de quen goberna e de quen gobernou. E eu xa na miña primeira intervención dixen que a lei que regula o sector eléctrico son dúas leis que foron feitas con gobernos do Partido Popular. Tamén é ben é certo que o goberno actual, donde non está o BNG, no goberno do Estado, non fixo nada de momento para cambiar esa lei e que nós recollemos nos acordos que é imprescindible modificar esa lei, porque se non modificamos esa lei non vai haber unha verdadeira baixada nin regulamento do que é o sector eléctrico. Polo tanto, si hai responsabilidade, porque non é algo que estea illado, ao mismo tempo que tamén eu penso que responde a cuestións ideolóxicas. Eu non me vou meter xa, como falaba, ben falado, o que era portavoz do goberno, dicindo das empresas, do lobby que hai montado, porque temos que recordar que, claro, Galicia non é excedentaria, pero aquí hubo un baleirado dos nosos encoros e eso pasou con total impunidade, non? Entón, nós sí creemos que hai, lóxicamente, responsabilidade. Como ben dixen na intervención anterior, creemos que nosa emenda é moito máis completa, moito máis concreta, que sí propón medidas que incluso neste momento que poden ser impositivas van a supor o que é unha baixada no recibo da luz e tamén medidas a longo plazo que o que van facer é que se regule o que é o sector eléctrico de outra maneira. E por suposto que nós creemos na tarifa eléctrica galega, porque isto non é un desexo nin unha carta aos Reis Magos, porque lóxicamente nós coñecemos o país que temos, coñecemos outros territorios donde se está aplicando similares aos nosos e sabemos que totalmente non só que se poda aplicar, senón que sería recomendable. Polo tanto, nós consideramos que nosa emenda, digamos que recolle de maneira máis global o que son todas as necesidades que farían que neste momento para todos os cidadáns pois supuxera a baixada do recibo da luz. E algo tamén importante, o BNG non é que teña que facer, é que o BNG xa está facendo. Recordo hai anos, cando veu un compañeiro noso, que era, creo que ingeniero na Central das Pontes, a explicarnos o que era o recibo da luz porque non o entendíamos, ou cando na actualidade xa levamos meses pateando as rúas, pois explicándolle aos veciños o que significa esta subida, os cambios que hai que facer e, lóxicamente, para coller sinaturas para de algunha maneira facerlle chegar ese clamor ao goberno do Estado para que tome medidas tan necesarias. Ten a palabra o portavoz. Non se trata de culpabilizar a ninguén en concreto, pero hai unha realidade que, bueno, que podemos utilizar a demagoxia si queremos, pero que hai unha realidade que está afectando e vai afectar desgraciadamente ao prezo da luz e o prezo da electricidade ten que ver pola crisis tan grave que existe ahora mismo en Europa e en todo o mundo da crisis do gas. Evidentemente, a falta de políticas a favor das renovables durante anos teñen unha repercusión directa na situación que vivimos no noso país actualmente, na medida en que se actuou con impostos ao sol e por a falta de aposta por un futuro menos dependiente de enerxías e de hidrocarburos, pois dá como resultado que o noso mercado evidentemente se vexa eléctrico, se vexa totalmente afectado por unha crisis tan grave que non solamente se dá, é certo, en España, sino en toda Europa, pero especialmente en España. Si aparte a esto lle sumamos un tipo de empresas do tipo do que son as eléctricas en España, porque é certo que hai moitas eléctricas, algunhas máis pequenas, na nosa casa non estamos en ningunha desas catro, pero é certo que hai catro que suman polo que sexa, evidentemente sempre hai razóns de fondo, sempre hai razóns de fondo. E a realidade é que con catro empresas bueno, os beneficios que teñen superan os beneficios da media europea e, como dixen antes, triplican os das eléctricas alemanas. Algo, ademais, se está facendo mal aquí. Por certo, na maioría dos países europeos hai unha competidora polo menos pública, algunha empresa pública eléctrica, que tamén, ao longo destes anos e dos distintos gobernos que houbo neste país, pois decidimos privatizar. As cousas non ocurren hoxe e as consecuencias son de hoxe, todo ten que ver coas políticas, as distintas políticas polas que apostou este país ao longo dos anos, e aquí temos as consecuencias. Ninguén é inocente e probablemente todos somos culpables, pero eso debería invitarnos a todos a unha reflexión seria. E o que pretendemos decir desde aquí, en que aínda que vamos a apoiar todas as propostas que están aquí, o máis importante é apostar por que a enerxía sexa pública, e nese sentido pois os problemas seguramente serían moitísimo menores. En todo caso, vamos a apoiar totalmente as emendas que propón o BNG. Bien, ten a palabra o portavoz do Partido Popular para pechar. Bien, es curioso. Yo créanme que fuera de todo, es decir, no quieren culpabilizar, pero siempre nos están echando la culpa de todo. Es curioso la forma de decir. En general, no. Sí, pero no es culpa. No, pero los dos me dicen, oye, no queremos culpabilizar, pero oye, la culpa es básicamente del PP. No, bueno, estas cosas es igual, no vienen el de un día pa otro, Manolo. Hombre, la culpa es un calificativo penal y la responsabilidad es una A ver, económica. Pero es igual, respetad o turno, por favor. No vamos a entrar en esa historia que tampoco tiene tal. No se trata de victimizar a Es un nadie. tema de curioso. Pero miren, eso, yo creo que la única realidad es que no se están haciendo bien las cosas. Y es que no se está haciendo nada. Y es que, oye, la tarifa tiene una carga impositiva que al menos se puede eliminar para paliar que la gente no pague más. No se ha hecho nada. Lo único que se ha hecho es durante 6 meses prorrogar esa subida a dentro de 6 meses, que dentro de 6 meses veremos cómo la pagamos, pero no estamos cambiando Pero nada. ahora mismo no hay carga impositiva, hay No, un 10% de IVA, pero un 0% si, de... Si puedo, yo, es decir, le vuelvo a decir, lo que hay es un periodo transitorio de 6 meses donde se han suspendido y se ha bajado ese impuesto, pero no se ha eliminado. No se ha eliminado. Eso lo único que quiere decir es que a ver quién lo paga dentro de 6 meses. Esto es así. Y la realidad es que tenemos una carga impositiva que es inasumible, porque el coste de la luz sigue subiendo y seguirá subiendo. Parece que, oye, quien gobierna no gobierna y que, oye, la culpa es de los demás. Mire, antes lo decía usted y lo ratificó, hacer los embalses, es cierto. ¿Pero qué embalses en Galicia se han vaciado? ¿Sabe cuál? ¿Sabes cuáles? Los que dependen del Ministerio de Medio ambiente. Los que dependen de la comunidad autónoma no se vacía ninguno. Será por algo, será porque alguien de Madrid les permite que se vacíen. Es decir, oiga, aquí todo el mundo es responsable de lo que es. Es decir, oye, en el otro día la Xunta de Galicia le impuso una sanción singular a creo que fue a Endesa por las aguas turbias en el Eume, es decir, oye, 100 y pico millones de euros. Pero bueno, oiga, cada uno parece que hablamos y echamos los balones fuera. Creo que todos coincidimos en que esto está desbocado y es un gran problema social y económico, porque todo lleva después a la competencia incluso industrial, vamos, y comercial de muchos negocios, que va a hacérsele casi inasumible o muy difícil superar estas trabas en estas circunstancias además económicas en las que vivimos. Pero creo que la realidad es que somos los únicos que hemos propuesto medidas concretas para cambiar las cosas y no idealistas. Y mira, ustedes ya en el 2015, perdón, déjame acabar, ya llevaba ustedes lo de la famosa tarifa gallega, pero vuelvo a decirle, eso es un eslogan sin nada detrás. Porque al final a mí me parece muy bien que le llamen ustedes como quieran, pero digan ustedes de cómo se va a distribuir y cómo se va. Ustedes que al final, vuelvo a decir, tienen un modelo económico y sobre todo en el mercado eléctrico curioso, porque no quieren nucleares, no quieren hidráulicas, no quieren eólicas, no quieren carbón. No sé, vamos a hacer, a lo mejor vamos a generar electricidad dándoles todos a los pedales a las bicicletas. No sé cómo lo haremos, pero es curioso que, claro, pedimos que se cierre todo y así nos pasa que hemos pasado de ser excedentarios y a tener cerradas las pontes de García Rodríguez y mira, en el momento más crucial, porque oye, hoy tiraríamos de eso y abarataríamos el precio de tal. No, oiga, yo no digo quién, pero son ustedes los que apoyan un gobierno que toma esas medidas, porque nosotros sí que no lo apoyamos, ¿sabes? Me parece que ustedes nunca son culpables, nunca son culpables. No, oiga, ustedes apoyan un gobierno que ha tomado esa decisión. Esto es una realidad. Ah, no, sí, bueno, nada, no, nada, entonces nada. Yo, miren, si ustedes, si A ver, a ver. Pero yo no he dicho que ustedes estuvieran gobernando, le estoy diciendo que están apoyándolos. Bueno, pues oiga, serán responsables, pues, pero vamos a ver. A ver, perdón, mira, respetemos perdón, o turno, por favor. Sí, yo creo que si ustedes cuando gobiernan no asumen la responsabilidad de que gobiernen o que facilitan el gobierno, pues oye, la culpa siempre de los que no gobiernan. Pues oye, nada, yo, cada uno es chupigua y todo, ¿qué quiere que le diga? La realidad social y la realidad económica y la realidad del recibo de la luz que tenemos es porque llevan 3 años sin tomar ninguna decisión y han seguido y siguen sin tomar ninguna decisión. Y esto se desmadra, porque oye, hoy, ya le he dicho, hoy a las 9 de la noche cuando empezamos el pleno, el precio de la luz está el doble que hace el 21 de julio. Si ustedes creen que esto es normal y no pasa nada y lo único que se dice, oye, mira, pues durante 6 meses vamos a suspender esto y ya veremos después quién paga esos 6 meses. No, tío, esto no es darle la patada para adelante al balón y después que ya veremos, ya veremos. Hay que tomar decisiones duras, difíciles y complicadas, sin duda, pero hay que tomarlas. Ahora, parece que quien no las toma es el que hace bien las cosas y el que no es responsable, pues es el culpable. Sí que queríamos pedir, bueno, no sé si es posible, es decir, porque a veces yo creo que aquí no lo hemos hecho nunca, no sé si es posible, bueno, a raíz de que realmente nuestra propuesta no va a salir, se va a aprobar la de BNG por todo lo que se ha manifestado, ¿no? Nosotros hay cosas en las que estamos de acuerdo, no sé si es posible, si podría votar por puntos. Porque, sí, porque realmente hay sitios, claro, yo no sé si quise, es decir, por ejemplo, hay en otros sitios que sí. Vale, pues entonces no, aclarar eso nada más. Muchas gracias. Porque hay cosas en las que estamos de acuerdo, pero otras discrepamos. Sí, non hai Entonces, votamos primeiro a inclusión da emenda do Partido Popular. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Inclúese a emenda do Partido Popular e agora vamos a votar a emenda do BNG, que emendará a moción emendada. Que un lío esto que... Votos a favor de emenda, votos en contra, e apróbase a inclusión de emenda, co cal os acordos son os da emenda do BNG. Votamos entonces a moción definitiva. Votos a favor, votos en contra, e apróbase con 4 votos en contra. Pasamos á seguinte moción, que tamén é do Partido Popular, sobre... Como? Sí. A ver, vamos a dicir. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a pór en marcha medidas que eliminen a débeda que as entidades locais contraeron co Estado. Reparto entonces a emenda. Empezamos o debate entonces. Bien, bueno, creo que de todos es conocido que desde que comenzó la pandemia que llevamos arrastrando casi durante año y medio y que no sabemos cuándo va a finalizar, uno de los grandes perjudicados a nivel económico ha sido las administraciones locales. No ha habido un apoyo directo del Gobierno de España al que se le pidió en su momento de 3.000 millones para todas las corporaciones locales, para tratar de colaborar en los esfuerzos que ha tenido que hacer todos y cada una de ellas en la lucha contra esta pandemia, y lo único que se habilitó fue un fondo para el servicio de transporte público local que es insuficiente. Si además esto le sumamos que la participación de las administraciones locales en estos famosos 140.000 millones que recibirá España de la Comunidad Económica Europea se reduce a un mísero 1%. El hecho también de que se quiso apropiar de los remanentes de tesorería de los distintos municipios para tratar de bajar su nivel de endeudamiento, y a mayores, pues oiga, nos encontramos con que la liquidación del año 2020 de la participación de la administración pública local en los presupuestos generales del Estado, por unos presupuestos excesivamente expansivos y no realistas, nos lleva a que nos vamos a encontrar de forma breve en que nos van a pedir que devolvamos un dinero que hemos recibido de forma inadecuada. Todos sabemos y somos conscientes de las dificultades que atravesamos esta y todas las corporaciones como para tener que devolver un dinero de los que no somos responsables por haber hecho un cálculo inadecuado y sobre todo en una situación excepcional y especial como la que hemos vivido y donde por parte del Gobierno de España no ha habido una implicación suficiente. Por eso lo que sí insta es que lo que estamos en la propuesta es condonar esa deuda de la liquidación que corresponde al 2020 en caso de que sea perjudicial para los concellos, las diputaciones y demás organismos que será, y si esa medida no se pudiera aprobar, porque realmente sabemos cómo son las cosas, al menos que esa deuda se pueda periodificar en un periodo de 10 años para que no sea suficientemente gravoso para lastrar la economía de cada uno de los municipios de España. A palabra por voz BNG. Sí, imos a ver. Nós cando leímos o que era a moción que presentaba o Partido Popular, bueno, pois nos pareceu, digamos que non contradictorio, pero non nos casaba moi ben o que era argumentación, a exposición de motivos, donde sí se falaba do que era do endebedamento que poden ter os concellos, se está falando da financiación dos concellos, do que pode supoñer, do que supoñerá o que é a situación de pandemia que estivemos vivindo, se falou do tema dos remanentes que saben tamén a este pleno por parte do que pretendía facer o Estado, incluso se decía que se estaba poñendo en risco a sostenibilidade do que era financieira do que pode ser as entidades locais, non? O que son os concellos. Entón, nos pareceu que, en cambio, unha vez que chegábamos ao que era a proposta de acordos, pois simplemente se estaba falando pois desa digamos que dos fondos que o Estado pois nos dá en certa medida ou reparte ás entidades municipais, que lóxicamente pois se valoraba ou se valora debido a que os ingresos do 2020 pois foron inferiores de que as previsións daría pois a que terían que devolver eses fondos que están anticipados. Eso por unha banda, non? E entón simplemente nada máis, o sea, nada máis, non facía, digamos, alusión a lo que no, ao que nós consideramos que é moi importante, que é a financiación, a capacidade de financiación e como participamos as entidades municipais nos diferentes fondos que hai, tanto europeos, que si nos nomean a moción, como poden ser do Estado e incluso aquí da Xunta. Entón nós presentamos a emenda porque sí estamos de acordo que hai que, en caso de haber esa, digamos, esa débeda, non, co Estado, que neste momento as entidades locais non está comunicada, non sabemos canto é, canto sería, pero nós sí estamos de acordo en que neste momento, debido á situación que se están vivindo os concellos, pois que hai que condonar o que é a débeda. Polo tanto, nos parecía axeitado manter o que é o primeiro punto, instar ao Goberno central a condonar a débeda xerada pola liquidación, ou que pode xerarse pola liquidación negativa, pero en cambio o segundo punto onde di, e en caso de, pois exixirlle que digamos que se vaya pagando en mensualidades. No, nós o que queremos, nós,. O BNG como partido político e que esa deuda, polo tanto, sea condonada. Pero tamén nos chama a atención que xa digo que na exposición de motivos se fala de múltiples cuestións relacionadas co COVID que afectan a financiación e dos concellos e en cambio non se di nada, porque claro, e nós introducimos outros puntos donde consideramos que a clave tamén está en que, por exemplo, a Xunta asuma o que son as súas competencias e moitas veces non lla traslade aunque pode ser aos concellos, porque moitas veces os concellos, e en cuestión de cando foi tema COVID, o tema da desinfección, por exemplo, tuvemos que pagar, digamos, ese sobrecoste de determinados servicios que non deberían ser asumidos por nós, ou, por exemplo, incluso competencias que teñen asumidas a propia Xunta, como é a lei de dependencia, pois que estamos asumindo o Concello unha parte importante desa lei, porque o coste que nos paga por hora o que a Xunta equivale pois a moi pouco no que neste momento estamos nós, digamos que soportando, e que tamén influye no que é na capacidade financiera dos concellos. Polo tanto, nós consideramos que é necesario manter o primeiro punto onde pon condonada débeda, pero que hai que engadir outros puntos, como poden ser instar a Xunta de Galicia a colaborar co municipalismo galego a través da FEGAMP para establecer un novo marco de financiamento local que teña en conta as características territoriais ou de poboación dos diferentes territorios, neste caso, concretamente no noso da poboación galega, e tamén, porque tamén na moción se fala de reparto dos fondos europeos, pero en cambio nos acordos non se di nada, pois nós tamén creemos que hai que instar a Xunta a que os repartos deses fondos pois tamén sexan según uns criterios o que son obxectivos. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, é certo que o Goberno do Estado, igual que outros gobernos, pois fai transferencias aos concellos, ás veces en base a unhas previsións. Este ano, en xuño, creo que pois as previsións de hai 2 anos, porque creo que se pagan ou se, digamos, se ven os resultados, e chegan a notificación dos resultados cada 2 anos despois do exercicio económico. Este ano pois recibíamos en xuño que pois nos iban a devolver 12.000 euros, non? Nos iban a ingresar 12.000 euros, ven sendo así desde o ano 2009, polo que, bueno, comentaba hoxe co alcalde, non? Entonces é certo que sempre se fan uns cálculos con respecto ás transferencias, ás veces eses cálculos son a favor e outras veces pois non son a favor. Parece ser que conforme a liquidación do ano pasado é bastante previsible que nos toque dentro de 2 anos, polo tanto, devolver unha cantidade que non sabemos cal vai a ser. E é certo tamén que levamos un ano 2020 moi duro, donde os municipios, as entidades locais nos vimos obrigados pois a responder pois desde distintas, bueno, pois áreas, pois incrementando enormemente pois os gastos, non? Os gastos correntes, e que eso pois é un problema para os municipios. Polo tanto, estamos totalmente de acordo, tanto con respecto á moción que presenta o PP de condonar esa deuda, como a logo a propia emenda que presenta o BNG, porque sí creemos que sería bo, pois que o Estado pois decidira non pedirnos, non, que devolvéramos nada, porque tivemos os concellos que asumir moitísimas responsabilidades. Tamén estamos de acordo coa emenda que presenta o BNG no sentido de que este ano, pois, a consecuencia pois da COVID, os concellos tivemos que asumir moitas responsabilidades incluso, por dar un exemplo, pois nos colexios públicos, que como sabemos son competencia da Xunta de Galicia, multiplicando pois os gastos en limpeza e en persoal, bueno, en moitísimos servizos, en xeral, servicio de comedor, servicio de conciliación, servicio de limpieza xeral, non? Nos vimos obligados os concellos a uns gastos moi importantes e digamos que a resposta desde as supraadministracións, tipo pois a Xunta de Galicia, pois tamén pois Digamos, non estuvo á altura, por decirlo de algunha maneira, non recibimos compensacións nese sentido. Creemos que é importante replantearse a financiación dos concellos, xa que se asumen moitísimas responsabilidades e por eso, cada vez máis, e o vimos precisamente con esta crise que tuvemos do COVID, e por eso que vamos a apoiar pois a emenda que presenta o BNG, que amplía a proposta que presenta o Partido Popular. Ten palabra. Bien, nada, bueno, nosotros, es decir, creo que todos somos conscientes de la situación en la que nos aboca la situación económica en la que nos encontramos y que vamos a tener que devolver un importe que todos deseamos que sea el menor posible. Nosotros por eso traemos una moción en ese sentido y creemos que es lo que debemos hacer. En cuanto a la enmienda del BNG, no estamos de acuerdo con ella sinceramente. Es decir, oye, que la Xunta tenga que hacer el reparto de los fondos europeos cuando la misma Xunta no sabe cómo va a ser el reparto del Gobierno de España, creo que hay que reclamarles al Gobierno de España, que es el que está diciendo de forma arbitraria y sin consenso con nadie cómo va a ser el reparto. Creo que lo que hay que interpelar a quien realmente toma la decisión del reparto. Y bueno, por eso no estamos de acuerdo con su moción. Ten a palabra a portavoz do BNG. Vamos a ver, nós xa dixemos que co que respecta o que é a condonación da débeda, si hai, que aínda non sabemos a cantidad, non sabemos o que pode supoñer, si moito ou pouco, porque ao mellor estamos falando de pecata minuta para o que pode ser a financiación dun concello, bueno, pois nós estamos totalmente de acordo, pero sí creemos que vamos moito máis alá, por eso no momento que estamos, e que hai que falar de outro marco, digamos que de financiamento dos que é as entidades locais, donde ten responsabilidade o Estado, pero tamén ten responsabilidade neste momento na Xunta de Galiza. E claro, aquí se falan dos fondos europeos, pero tamén a Xunta pois participa en fondos ordinarios. Nós falábamos de fondos ordinarios donde tampouco neste momento está pois moi claro e digamos con unha certa obxectividade ese reparto. E estando de acordo en que hai que condonar, estamos de acordo que neste momento pola situación dos gastos todos que tivemos que soportar por competencias impropias os concellos, pois debemos de exixir cando menos que se empece e se poña en marcha un novo marco de financiamento donde, loxicamente, a Xunta pois tamén ten responsabilidade, non culpabilidade, responsabilidade. Ten a palabra, portavoz. Sí, do que se trata é da transferencia que fai a propia Xunta aos concellos galegos e, bueno, de que a forma en que se financie se poida estudiar unha modificación e tamén unha ampliación, sobre todo despois de ter que asumir como asumimos todas as bueno, responsabilidades que moitas veces non tiñan que ser a cargo do municipio, non? Ten a palabra. Bien. Volvemos al mismo tema. Quien tiene que decidir, quien decide realmente la forma de financiación de las corporaciones locales es Madrid, no es Santiago, pero oye, luego podemos instar a la Xunta que haga el trabajo que tiene que hacer otros, independientemente de que podemos estar de acuerdo o discrepemos posiblemente en la forma de reparto de los recursos que cada administración tiene. Nosotros lo que tratamos de adelantar es una circunstancia que creo que todos somos conscientes, no sabemos el importe, pero será significativo, porque por poco que sea va a ser significativo después de las exigencias que estamos teniendo en estos momentos, y por eso tratamos de adelantarnos. Sí que creemos que, oiga, nos congratula que esa iniciativa que tenemos pues les sirva a ustedes para mejorarla o para intentar hacerlo, igual que en la moción anterior y en esta, pues oiga, nos congratula que realmente las inquietudes que podamos tener de distinto tipo pues les sirva a ustedes para que después hagan el trabajo que a lo mejor no han visto antes. Y en cuanto a lo de la pecata minuta y la administración local, mire, yo no sé si es pecata minuta, pero le vuelvo a decir que los recursos importantes, yo creo recordar cuando hace unos meses trajimos una moción para que el gobierno de España no se apropiara de los remanentes de las corporaciones locales y todos, la mayoría de ustedes estaban a favor. Y al final, oiga, los beneficiados hemos sido quienes hemos sido. Y también decirle que, oiga, está muy bien todo este discurso del reparto de las cargas, sobre todo en temas sociales, hay muchas cosas que decir, lógicamente, y entiendo que sobre todo en tema de bienestar social y tal, todos los recursos son pocos y a veces incluso. Llegan tarde, llegan, todos sabemos cómo funcionan las cosas, pero creo que también volvemos al mismo tema de antes, es decir, creo que hay que exigir a quien no cumple. Y si el convenio establecido a nivel estatal, de la ley de la dependencia, establece que el 50% de la financiación es del Gobierno de España y el 50% de la comunidad autónoma, y si realmente el Gobierno de España solo aporta el 24%, hay alguien que está haciendo un esfuerzo para tratar de llegar y tratar de cumplir y tratar de atender a un mayor número de gente posible, haciendo un sobreesfuerzo de un 50% sobre el que le corresponde. Creo que al menos hay que reconocerlo y exigir a quien no cumple que cumpla. Para ser justos, porque a veces enfocamos siempre en algo que no es lo racional ni lo justo. Independientemente que, oiga, creo que se ha hecho un gran esfuerzo y que, oye, aunque no es el tema de la moción, a nivel de la dependencia se ha conseguido atender a mucha más gente en un periodo, independientemente que habrá necesidades todos los días y siempre habrá dificultades para llegar. Ben, procedemos entonces á votación da inclusión da emenda. Votos a favor da súa inclusión. Votos en contra. E apróbase con 4 votos en contra. Votos a favor da moción emendada. Votos en contra. E o mesmo resultado. Ben, rematamos con esta moción o apartado de mocións. Damos conta dos decretos da alcaldía. Informes da alcaldía, informar que hoxe mesmo se comenzou as obras de pavimentación do Camiño Real, que se aprobaron no seu día con remanente de tesourería, con cargo a remanente de tesourería. Informar tamén que hoxe se comezou por parte da demarcación de costas con as tarefas ou as obras, as actuacións de derrubo das naves dos areos que non están protexidas, a famosa discoteca Boomerang e a seguinte. Informar tamén que está xa adxudicado as obras, a actuación de chámase rehabilitación o proxecto, pero podía chamarse sustitución ou un novo parque da Lombiña, porque se sustitúe o parque infantil da Lombiña, se sustitúe na súa totalidade e se dota de caucho. Está ahora mismo realizándose as obras de accesibilidade no Centro Social do Camiño Ancho, tamén para o parque infantil cuberto que alí mismo se construíu, e está tamén xa publicada para a presentación de ofertas as pluviais de obra de mellora das pluviais de Tarrío. Estas tres obras, a de Lombiña, a accesibilidade do Camiño Ancho e as pluviais de Tarrío, iban, como saben, no pos 2021 e que vamos a conseguir a executar dentro do ano por as facilidades que puxo este ano a Diputación, que non é máis que realmente aplicar a lei de contratos, non? Que as obras menores de 40.000 euros pois poden licitarse solicitando as famosas tres ofertas ou publicando na plataforma de contratación do Estado, como fixemos para, bueno, mellorar pois a difusión e que se presentaran máis empresas. Rematou a obra de ampliación do centro de recollido, que iba con cargo a subvención de medio ambiente, de, como se chama? Bueno, non sei o nombre agora. O Fondo de Compensación Ambiental, perdón. Xa está rematada, non sei se xa firmamos, creo que aínda non firmamos a acta de recepción, pero está rematado a obra. As gradas da Alta tamén se rematou, fixémoslo por procedimento de emerxencia, polo risco que existía de desprendemento, e está rematada tamén a actuación, e como decíamos antes, pois estamos a punto tamén de publicar na plataforma a obra de pavimentación de Antón Paz Míguez, o acceso a Banda Seca, e tamén será as beirarrúas, un pequeno tramo de San Lázaro, antes de chegar xusto ao ponte do río Pedras. Ben, mocións de urxencia. Temos dous asuntos de urxencia. Sí. Ben, vale. Bueno, empezamos polos do goberno e despois damos paso. Va. As dúas que presentamos, vamos a presentar ao mismo tempo. De unha en unha. Vale. Sí, claro. Sí. Que? Ou non se incluyeron. Primeiro vamos a Primeiro van a entregar. Sí. Outras urgencias? ¿Cómo? Queren dejar encima da mesa? Ah, yo sí. Un pouco así. Bueno. Chalo, pásase por favor. Amparo. Ben, vamos a explicar. Esta é unha proposta da alcaldía que xurde, bueno, pois de a solicitude de axuda que fixemos diante da Diputación da Coruña para levar a cabo unha actuación de elevado custo para o Concello, que é a ampliación do edificio de usos náuticos. É unha necesidade que xa vén de fai tempo e que se fixo urxente no último ano, nos últimos meses, porque, bueno, o número de deportistas que practican no edificio de usos náuticos pois se incrementou moitísimo e de feito supoño que saben que están ocupando unha nave a maiores na zona portuaria. Se non xa sería completamente imposible o funcionamento do club de remo. Porque é urxente, porque traemos xusto neste momento, cando realmente o proxecto xa fai tempo que o temos, bueno, pois estivemos negociando esa posibilidade de axuda. Empezamos cunha cantidade, pasamos a outra, bueno, fomos negociando con representantes da Diputación e finalmente pois nos dixeron que podía estar disponible esta axuda de 300.000 euros e que podía levarse ao pleno do mes de outubro. Nós non temos a garantía de que eso vaya a ser así, cando este aprobado estará aprobado, pero sí nos pediron que o fixéramos o antes posible, que iniciáramos o expediente na Subtel, que presentáramos o acordo plenario, o proxecto, que por sorte xa tiñamos rematado, e, bueno, outra serie de documentación que non é pouca, unha memoria xustificativa de por que é importante esta actuación e ten interese público, bueno, unha serie de cousas que temos que presentar o antes posible e ver a posibilidade real de que vaya no pleno do mes de outubro. Isto é solamente unha solicitude, aquí non se está aprobando ningún crédito a maiores, nin nada máis. Realmente unha solicitude que non sabemos si finalmente será por 300.000 euros, si conseguiremos que se incremente máis ou reducirán. Eso, como saben, funciona un pouco pois polos remanentes propios que ten a Diputación a medida que van executando proxectos e bueno, eso é o que hai. Polo tanto, a nós nos pediron isto, canto antes, e vamos a, si non houbera este pleno, convocaríamos un extraordinario urxente, pero bueno, tendo este pleno, pois consideramos que era importante. Sabemos que hubo pouco tempo para estudiar o proxecto en profundidade, que hubo pouco tempo para contactar pois ao mellor con representantes do Club de Remo para coñecer en detalle a situación do club e a problemática de espacio que teñen, pero bueno, non é máis que unha axuda que entendemos que 300.000 euros para este concello pois son moi importantes e se a podemos conseguir, pois vamos a darlle pa diante. Entonces, bueno, teño a palabra, sí. De urxencia, sobre urxencia. Sí. ¿Cómo? No, pero entramos en debate sobre o asunto de urxencia, non o asunto do proxecto, claro. Sí. Uh -huh. Bueno, sobre a urxencia exclusivamente. Bueno, nós neste momento non vamos a falar do proxecto, está claro que se sale adiante falaremos do proxecto no seu momento, porque podemos considerar como se dixo na explicación que é un proxecto que é positivo para o clube, que é positivo para o coworking, podemos considerar incluso que pode ser necesario, pero neste momento non valoramos que sea urxente, que se teña que levar agora e non a semana que vén ou dentro de 15 días, por dúas cuestións que para nós son claves. Unha é porque neste momento nós, o BNG, non temos comunicación de plazos, non hai plazos que neste momento nos digan esa urxencia. Sí temos datos de que, por exemplo, a modificación de decreto donde en teoría irían estas nominativas leva un ano debatíndose e que non hai a certeza de que vaya en outubro, e algo que para nós é moi importante. Non estamos falando de desexos, sino que estamos falando de feitos. Entón, se falamos de feitos, ten que haber partida orzamentaria na Diputación, que neste momento non hai, pero que tamén no Concello. O sea, no Concello ten que haber unha partida orzamentaria para, chegado o momento, asumir ese gasto que xa decimos non sabemos canto é. Entón, como non podemos facer, digamos que desexo, senón que queremos facelo de maneira máis concreta e garantir que eso vaya pa diante, pois consideramos que porque isto, digamos que se traslade para a semana que vén ou incluso dentro de 15 días, pois que non pasaría nada e que poderíamos ter debate e que incluso poderíamos ter xa uns orzamentos donde figuraran as partidas concretas, de ser o caso, para estes dous proxectos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, entendiendo la explicación que se nos da,. Y realmente pues la falta de información de un proyecto que ustedes ya han encargado hace tiempo, que está redactado en julio, que me supongo que su idea ya era realizarla, es decir, nos sorprende que nos lo comuniquen de esta manera. Pero bueno, fuera de que no es el tema, sí que yo quería preguntar una cosa, es decir, que nosotros podemos hacer una solicitud a la Diputación de un proyecto que no hemos aprobado en el municipio y que no tiene partida presupuestaria para la parte que corresponde, porque yo tengo mis dudas, es decir, una cosa es que hagamos una solicitud, pero estamos ya dando, por lo que pone aquí expresamente, subvención nominativa para un proyecto determinado donde ya decimos que vamos a aportar el 24% de ese importe y donde no hay, primero, el proyecto no está aprobado y tampoco hay una partida aprobada presupuestariamente para ello. Entonces, es decir, contando y no poniendo en duda de que esa urgencia que nos trasladan, es decir, oye, yo, es decir, en la Diputación, pues eso, las cosas no son normalmente tan rápidas como todo el mundo pretende y quiere, y que, oye, que si no va al pleno de noviembre, de octubre, que yo creo que no van a llegar, pero bueno, pues que irá el de noviembre. Pero bueno, independiente, contando y dando por bueno su explicación de los tiempos, es decir, pero fuera de eso, yo tengo mis dudas de que nosotros podamos aprobar una solicitud de algo que previamente no hemos aprobado aquí. Estamos Aquí lo que estamos aprobando es una solicitud a la Diputación para un proyecto que no hemos aprobado y para el que la parte que corresponde de financiación, que corresponde al ayuntamiento, no está aprobada. Entonces, si no hemos aprobado el proyecto, no tenemos una consignación presupuestaria para la parte que nos corresponde, es un pouco curioso pedirle a outra administración que aporte lo que nosotros no hemos todavía aprobado. Ben, eu explico simplemente. Isto é o que nos piden, non? Ya nos deron un guión do que debíamos de facer. Traer esta proposta, nos deron un modelo que nos modificamos cambiando as cifras, cambiando o número do proxecto. A mí me pode extrañar porque entendo que o lóxico sería que primeiro aprobara a subvención a Diputación e nos piden isto. Efectivamente non estamos aprobando ningún crédito. O proxecto sí, o proxecto estamos con esta proposta, estamos considerando que o proxecto é necesario, é bo para o noso concello, existe... Sí. Sí. A ver, aquí pon, segundo se recolle no proxecto de ampliación de edificio de usos náuticos redactado por Juan Antonio Muñoz, que se aproba declarando excepcionalidade e singularidade do proxecto. Estamos fomentando interese público de carácter social de promoción de práctica deportiva. Estamos aprobando o proxecto e solicitando que nos den unha axuda para ese proxecto. Estamos dicindo aquí públicamente que ese proxecto é algo válido, necesario, eu diría que imprescindible para o noso concello, que efectivamente, eu creo que falei con total sinceridade, non lles digo aquí, no, seguro que eu non o sei seguro, porque efectivamente non son tan rápidas as negociacións, porque de feito, xa lle digo, levamos, eu creo que desde xaneiro con este asunto, e a subvención primeiro que nos dixeron era de 90.000 euros, fixemos un proxecto pequeniño, despois iba a ser máis, foi, bueno, e ao final o Club de Remo aínda por encima foi aumentando a súa actividade, conocen a situación na Diputación, e nos comprometeron 300.000 euros, que efectivamente o señor interventor da Diputación dirá o remanente este non nos chega para 300.000 e nos dan 294. Pois igual aprobamos igual. Si nos dan 105, pois igual, mira, non temos esa posibilidad. Pero é que só estamos aprobando solicitude, señor Durán, non estamos... Despois vamos a ter que volver a traer ao pleno a aprobación do crédito e todo demais, co cal que pode perder a corporación, que pode perder o Concello aprobando isto hoxe? Nada. Hasta incluso lle dou a razón de que pode que o mellor non lle dé tempo e non o inclúan no pleno de mes de outubro. Pero bueno, nos vamos a intentarlo. Mi duda no es las formas que ya podemos estar de acuerdo o discrepar. Es decir, y es cierto que si hay la posibilidad de conseguir una ayuda, pues cuanto antes llegue mejor y todo hay que tratar de agilizarlo. Independientemente que no hemos ni participado en el proyecto, ni lo hemos visto, ni hemos tenido tiempo de debatirlo, ni consensuarlo. Ahora entendemos que, oye, las personas que lo usan todos los días saben lo que quieren y aparte de esa historia. Nuestra duda es un tema, es una situación jurídica de que tenemos que votar algo donde no lo hemos aprobado previamente. Lo lógico sería aprobar el proyecto y después aprobar el proyecto, hacer la consignación que tengamos que hacer presupuestaria, creo yo por eso le pregunto al secretario, no sé si esto es legal o no. Es decir, independientemente de que tengamos todos la buena voluntad de, oye, de hacer las cosas, si puede ser ágil, ágil. Do punto de vista económico, que solicitan un certificado do señor interventor conforme o Concello ten capacidade de endebedarse ou de conseguir os fondos dentro dos propios orzamentos. É o que solicitan. É un trámite, o sea, o definitivo será cando aprobemos aquí é unha simple solicitude, que non é máis que eso. Despois, incluso, si está mal, pois se nos requerirán e nos dirán o que teña que ser. Nós estamos seguindo estritamente o que nos dixeron, señor Durán. Non estamos inventándonos este modelo ni nada. Le vuelvo a decir que no, a mí tamén me sorprendeu. Le vuelvo a decir que no dudo de lo que nos cuenta, y partiendo de la base de que, oye, pues eso, la urgencia, y me supongo que, oye, los usuarios que de la instalación, pues eso lo llevan demandando tiempo y todos somos conscientes de la realidad, sino que nuestra duda es un tema, si formalmente no tendríamos que hacer las cosas al revés, no, es otra historia, ¿eh? O señor secretario puede explicar. Vamos a ver, lo que se puede deducir del escrito es que simplemente es una solicitud para que Diputación valore si procede o no el otorgamiento de una subvención nominativa al Concello. En caso de concederla no obsta para que se cumplan el resto de requisitos en materia de contratación. Es decir, habrá que aprobar formalmente el crédito, el proyecto, tener crédito. Simplemente entiendo que con esto se abre la posibilidad de que le concedan al ayuntamiento la subvención y, una vez otorgada, el ayuntamiento decidirá entre sus posibilidades presupuestarias si puede llevar a cabo la actuación o no. O que farán no pleno. O portavoz do PP falaba do proxecto, eu xa non falando do proxecto, o sea, falando incluso, isto é unha solicitude pero moi concreta onde falamos da solicitar a excelentísima a subvención nominativa, vale, para eso determinado, e recoñecer declarando a excepcionalidade e singularidade do proxecto, o sea, que algo estamos. E eu me pregunto, no Concello non podemos facer brindis ao sol, cando solicitamos algo, lóxicamente ten que haber ou ben unha partida presupuestaria ou posibilidade da partida presupuestaria, que hasta onde eu sei non hai ningunha nin outra, porque estamos cuns orzamentos prorrogados. Xa non falo da Diputación, porque claro, a ver, lóxicamente a nós nos chamou a atención e preguntando, o sea, non hai neste momento nada, non hai a modificación decreto, e aquí decir un inciso que decía antes o portavoz do PP, esta modificación decreto pode ir en outubro, pero pode ir en novembro. O sea, a Diputación as modificacións decreto non as ten por que levar nun momento determinado, senón que incluso as pode, digamos que, dividir os proxectos de unha maneira e de outra. Entón, nós consideramos que ante tantas dúbidas que xenera esta solicitude, que para mí non é solicitar, solicitamos que nos den, non estamos solicitando que nos den unha nominativa, estamos que solicitando que nos den unha nominativa para esto, reconocendo a singularidade do proxecto, porque eu digo que se mandará a solicitude ao proxecto, porque senón non ten sentido. Polo tanto, sí que se está vinculando a un proxecto concreto e a nós nos parece, cando menos, que pode repercutir negativamente nas finanzas deste concello, cando nin tan siquiera a día de hoxe sabemos que cantidade aporta, digamos, ou terá que aportar o concello e que cantidade non. Entón, para non falar de hipótesis, para non falar de si nos dan 200 e nós temos que poñer 190 e non o podemos asumir, ou calquera cousa, pois nós consideramos, o BNG considera que é mellor deixalo neste momento sobre a mesa, e xa digo, nós non temos, preguntamos se había prazos concretos, non había neste momento prazos concretos, pois aclarar tantas dúbidas que nos están xurdindo arredor desto, porque incluso hasta onde isen vai haber reparos de intervención no tema da Diputación. Entón, para que arriscarnos a un proxecto, a decir a alguén que vai haber un proxecto, cando ao mellor estamos falando de moitas cousas que descoñecemos? Estando, xa digo, de acordo co proxecto, que pode ser necesario o proxecto, pero que neste momento, bueno, pois o temos que aprobar con outras cando menos garantías. A ver, evidentemente, bueno, este ano Este ano a Diputación non ten esa urxencia de aprobar os remanentes porque hai unha lei do Estado que lle permite aplicar os remanentes no ano seguinte. Pero si, nun ano normal sí que habría moita prisa. De todas maneiras, vai haber un pleno de outubro donde irán seguramente algunha nominativa, non será a nosa, se non aprobamos hoxe aquí, e irá outra. Cando cheguemos a novembro, pois evidentemente no hórreo quedará menos millo. Eso é lóxico, evidentemente. Que eu xa dixen desde o primeiro momento que non me ofreceron a garantía absoluta de que fora ir no pleno de outubro, que corréramos o máximo posible. Me dixeron convocade un pleno extraordinario e dixen temos un este xoves e vamos a levalo por urxencia. É que é algo tan lóxico e tan sinxelo que non sei que despois non somos capaces de dotar de 94.000 euros. Bueno, uf, que desgracia sería para o noso concello que non fóramos capaces. Eu lle podo preguntar a capacidade de endevedamento que ten a día de hoxe o señor interventor. Temos capacidade de endevedamento para 94.000 euros? E para moito máis. Polo tanto, esos argumentos non existen. Non estamos perdendo nada e a decisión definitiva aínda ten que vir despois, e ten que vir a pleno e terán todo o tempo do mundo para decidir, votar, estudiar o proxecto, reunirse cos do Club de Remo e vou eu con alí, eu vou con eles alí, que o coñezo perfectamente porque vivín esa situación e nada máis. Entonces, bueno, vamos a urxencia e punto. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Ben, apróbase urxencia entonces e si queren pois entramos a debatir un pouco o contido do proxecto ou xa ahora xa está todo e claro, que foi un pouco, sí. Sobre o proxecto, Ben, porque xa dixemos, o problema é que non bueno, hai partida orzamentaria, bueno, hai bueno, brindis ao sol e nos Bueno, brindis ao sol nos mandaron. Quere intervir algo, señor Durán? Sí. Señor Cercedo? Sí. Sí. Entiendo que el proyecto estará de acuerdo con las necesidades que ellos tienen. Me supongo que lo habrán hecho con el criterio técnico correspondiente y que, oye, lo que marca es sus prioridades a nivel de instalaciones deportivas, ¿no? No tiene más historia. É unha moi breve explicación. Bueno, o problema que teñen evidentemente de espacio, non hai donde guardar conxuntamente traíñas e bateis. Eu vivín onde tes que sacar os bateis, meter a traíña, bueno, aparte de xa outro espacio para ximnasio e todo isto. Verían un pouco que en forma de U, utilizando un pouco o espacio que hai, porque tampouco hai máis. Vale. Bueno, pois nada, votos a favor entonces da proposta, votos en contra, e apróbase con dous votos en contra. Ben, a seguinte... Vamos a ver. É tamén, vamos a ver, é moi parecida, pero neste caso existe un compromiso moito máis firme. Aquí, se queren tamén lles entrego unha, non lle entreguei o do Club de Remo porque é moito máis grande. E unha copia para Amparo. No, pero digo do proxecto. Sí. Eh? Sí, sí, sí. Ben, este é algo moi parecido, entra dentro do... Charo, ti non te di, non? Me sobra unha. Sí. Bueno, este tamén xurde dun traballo, dunha reunión que tivemos precisamente a... Ah, sí, esto non está. Ah, no, entonces estaba ben. De unha reunión que tivemos co diputado da área, que, bueno, desgraciadamente non lembro ahora o nome, bueno. Oh, sí, efectivamente. Tivemos unha reunión con el, xa conocíamos a rede de coworkings que tiña a Diputación, conocíamos o que existe desde fai pouco en Boiro, o que existe desde fai máis tempo en Brión, e, bueno, falamos das posibilidades. Trouxemos o regulamento aquí para aprobar, para conseguir todo isto, e, bueno, era unha liña de subvencións que tampouco é tanta cuantía, pensábamos que era do normal, e, bueno, pois resulta que cando foron a mirar, resulta que tamén facía falta acordo plenario. Non ten maior complicación, son 6.000, neste caso si temos partida orzamentaria, e non ten maior complicación, non sei. Si queren falar da necesidade de urxencia tamén, ou é parecida, pero bueno, aquí si é certo que non sei se existe tanta urxencia, bueno, non sei canto temos de plazo, pero bueno, e aforrarse un trámite sí, de outubro tamén. Bueno. Eu teño que dicir que nin eu tiven tempo de mirar o proxecto en detalle, porque viñeron as persoas, sí. E, claro, eu entendo que a político ou o procedimento que utiliza a Diputación é cando son convenios nominativos que non son dentro de non son en liñas competitivas, pois exixen o acordo plenario, supoño. Sí. O que manifestamos anteriormente, o sea, consideramos que non hai motivo para urxencia, non hai motivo para que sea hoxe e non dentro de pa semana ou 15 días, polo mismo que dixemos antes, o sea, non hai modificación de decreto na Diputación para estas subvencións nominativas, non existe esa modificación de crédito, non se sabe a cantidade e desta, como é pouca a cantidade, pois ao mellor poden ir aos orzamentos prorrogados si se fai unha modificación de decreto. E entón, como nós consideramos que queremos ser realistas e digamos que os proxectos pois teñan os pés firme, pois consideramos que non pasa nada por adiantar e dotar a estes proxectos cunha partida presupuestaria cando menos nos orzamentos e nas contas do Concello e que se leven adiante dunha maneira clara e non con tantas dúbidas polo procedimento, tanto aquí, incluso por dúbidas que nos se xeneran por o que se nos di desde o procedimento da propia Diputación. Polo tanto, noso voto vai ser igual, vai ser contrario á urxencia por estes motivos, polo motivo de que non hai partidas, non hai a modificación de crédito, non existe nin na Diputación e aquí neste momento tampouco, e polo tanto non lle vemos a urxencia. Bueno, aparte de que o proxecto, loxicamente, bueno, o miramos rápido, pero bueno, eu no proxecto non teño que dicir nada, loxicamente existe confianza cara á concelleira responsable do que é esta área para executar e levar adiante ese tipo de proxectos, pero nós temos moitas dúbidas a nivel orzamentario cando neste momento este concello está con uns orzamentos prorrogados, non existen orzamentos e non existe un marco, digamos que económico, que leve, que faga levar adiante todo o que se ten que facer neste concello. Polo tanto, nós propoñemos que se retire da orden do día e que vaya a un pleno convocado de maneira extraordinaria urxente pa semana ou pa dentro de 15 días, porque a día de hoxe nós non temos ningunha comunicación por escrito, o sea, non é que nos dixeron por escrito dos plazos para levar isto a pleno da Diputación. Bueno, a ver, ya claro, dentro dos propios orzamentos prorrogados non hai unha partida específica para isto, claro. Hai unha partida dentro da bolsa de vinculación que é competencia da alcaldía, podemos dotalo, non ten maior problema. Na Diputación, neste caso, creo que tamén existe partida. Non va, esto non se trata dun remanente, tal, aquí xa teñen partida para a dinamización dos coworking e teñen esta reservada esperando que para poder inicialo, non ten máis problema. Non sei se quere intervir. Bien, yo no es tanto el tema, presuponiendo que oye, el importe es tal, y me supongo que es algo que tienen hablado, y es cierto que la Diputación tiene una partida presupuestaria para apoyos a los distintos coworking que hay en toda la provincia, y me supongo que oye, cuando le dicen que sí es porque tendrán todavía disponibilidad económica para meterlo. Sí que creo que oye, lo que no es de recibo, no, entiendo que ustedes no la habrán llamado a la Diputación hoy a las 8:30 de la tarde para plantearle esto. No creo que haya sido yo a las 8:30 de la tarde. Pues oiga, creo que al menos tenían ustedes que haber tenido la deferencia de igual que, aunque fue de forma precipitada, y eso, a un proyecto que ustedes ya mandaron redactar en julio, nos lo mandan el antes de ayer, pues me supongo que esto también tendrían que haber tenido ustedes la elegancia o las formas de habernoslo dado, por lo menos para poder mirarlo. Yo no dudo de que será un bueno, que oiga, es una aportación económica de la Diputación a los costes de mantenimiento de una instalación y que será bueno adherirse a él, pero entiéndame que no vamos a votar la urgencia de algo que no hemos visto y que nos lo presentan ahora a 2 minutos cuando somos conscientes, no conocedores, de que probablemente esto no es de hoy. Y creo que no es un tema de... Responder yo mismo. A ver, xa dixen antes, unha tramitación dunha subvención normalmente, bueno, ten esa distinta documentación que hai que presentar e donde, en este caso, donde normalmente pon resolución da alcaldía, ponía acordo plenario. Iso foi algo que se lle saltou aos técnicos, ao técnico e a técnica que están levando este asunto. Non foi máis que eso, porque evidentemente non traemos a pleno todos os proxectos que presentamos as subvencións. Lóxicamente, bueno, significará un retraso, neste caso non creo que non perdemos a axuda, non ten máis complicación. No, yo no le digo que. porque tenga que ir a pleno, o sea de tal competencia. Yo creo que lo que no es de recibo que la alcaldía nos traiga algo que ni siquiera hemos mirado. Yo partiendo de la buena fe, a ver si me entienden, siempre parto de la buena fe y de la buena disposición y de todo, y creo que todos la tenemos en ese sentido. Pero creo que esa confianza, esa buena fe que todos ponemos en la administración y en la alcaldía tiene que tener una reciprocidad que en este caso ni tiene. Porque ya, yo le vuelvo a decir, no creo que esto se lo hayan dado a ustedes a las 8:30 de la tarde. Pues oiga, creo que lo normal, y creo que no creo que ustedes hayan decidido a las 8:30 de la tarde incluir esto. Pues oiga, hacen ustedes una llamada telefónica, mandan un correo que aunque no veas a todo, ves algo. Creo que las formas son importantes. Entonces, oiga, si ustedes no son capaces ni de respetar o de eso, que las formas son importantes y que el resto de la corporación que tiene que votar algo tiene al menos non que non lle quitamos derecho a verlo. Razón. Nós estamos explicando as circunstancias nas que se deron. Pero vuelvo a decir, pero como esto no fue a las 8:30 de la tarde, ¿verdad que no? Esto no fue hoy, ni fue. Bueno, pues oiga, lo mandan igual que antes de ayer nos mandan el proyecto de tal, pues ayer nos mandan esto oiga, yo No, pero bueno, pero entiéndame que, oiga, todos os feitos levan o seu tempo, todos. Sin duda. E preparar a proposta, pero todo, pero tamén, tuvimos que facelo pero todo tamén con moita prisa. Pero tamén que Entonces, los demás, pero mira, pero que también los demás confíen, la confianza hay que ganársela. Y oiga, la verdad, yo, ¿qué quiere que le diga? Non. Es decir, si nos lo remiten ayer, tendremos al menos la opción de leerlo. Es que, oiga, no tenemos ni la opción de leerlo. Y presuponiendo que está bien, que es, oye, ¿qué tal? Oiga, es que ya llega un momento que tenemos que decir que no, porque es que las formas no nos obligan, no nos permiten otra cosa. Votos a favor de urxencia. Votos en contra. Non se aproba urxencia. E pasamos entonces á moción do Partido Popular. Ben, si quere pode explicalo ou primeiro lle vou pasar ao señor interventor para que lea. Vale, se trata de una moción de urgencia en el sentido de que, oye, dados los acontecimientos graves y las consecuencias de la erupción ocasionada en la isla de La Palma, en el archipiélago de Canarias, y el perjuicio que ha causado y que está causando y que seguirá causando a infinidad de personas, tanto en sus bienes materiales como económicos y sociales, lo que se solicita es que se habilite algún tipo de ayuda con alguna cuantía económica que se tramite a través de oye, el organismo correspondiente, el cabildo, el ayuntamiento o los ayuntamientos tal, para que sea el sistema más ágil posible para que los damnificados de esta terrible desgracia pues reciban al menos una pequeña ayuda económica que les ayude a superar las dificultades de este momento. Antes de seguir, quería preguntarlle, temos disponibilidade para habilitar unha partida destas características? Posibilidade de Habría que axuda. algún tipo Vale, pero por competencias temos. Tendría que ir a pleno. A pleno, vale, de acordo. Vale. Ben, ten a palabra por do BNG. Ah, bueno, sí, perdón. Sí, perdón, non me di conta. Votos a favor de urxencia. Queda aprobado por unanimidade e bueno, creo que xa presentou, non? Sí. Ah, sí. Sí. Neste caso, sí entendemos a urxencia, loxicamente, isto se debe, bueno, pois a unha catástrofe que se está vivindo no que é La Palma, e si consideramos que é importante. Si é verdade que a nós varias persoas, sobre todo a servicios sociais, nos viñeron a preguntar si facíamos algún tipo de. De colecta ou recollíamos algo e nos dixemos que neste momento ao mellor recoller algo non nos parecía adecuado porque non sabíamos o que, porque lóxicamente nós non sabemos as necesidades que poden ter alí, co cal o máis axeitado é unha partida económica que alí si saben en que a pode utilizar. Entón, non sempre haxa ese remanente ou ese cambio de crédito, esa partida que podamos adicar neste caso a eso, pois, por suposto vamos a votar a favor. O portavoz. Bueno, nós tamén vamos a votar a favor. Non temos ningunha dúbida. Ben, votamos entonces a proposta. Apróbase por unanimidade e pasamos ao punto de rogos e preguntas. Levantamos a sesión. Perdón. Bueno, queríamos preguntar por qué se esperó al último momento para hacer la tala que se hizo en la playa de la Lombiña, cuando ya los avisos de tener que hacerlo habían sido ya... Bueno, la normativa ya lo establecía hace tiempo. ¿Por qué se demoró hasta el último momento? Porque, oye, podíamos haber evitado primero hacerlo en verano y segundo haberlo hecho de esa manera. Non é máis que por procedimento administrativo, a veces calculas os tempos para que aconteza, chegue a un momento determinado e non é así. Lembro algunha licitación que empezamos pensando para que comezara no verán e ao final pois se remataba en outubro. Non hubo unha intencionalidade, ni moitísimo menos. De feito, nos molestou bastante que coincidira no verán. Pero bueno, os trámites pois teñen os seus prazos, a veces se axustan aos 15 días, a veces se acaban antes e así. Non hai unha explicación. Pero hubo un incumplimiento de plazos, realmente, es decir, Sí. incluso hubo notificaciones y donde Sí. no se atendieron los requerimientos, las notificaciones y se fue alargando, alargando, no sé hasta qué, Sí, hasta el punto me supongo que alguien dijo hasta aquí o lo que sea, no lo sé. No, pero bueno, pero foi... sí, quiero que la pregunta es por qué algo que hay que hacer, que es cumplir con la normativa, que al final incluso la administración local, el ayuntamiento, debe dar ejemplo con respecto a sus vecinos y es lo mismo que le exige cualquier particular, debe hacerlo, teniendo tiempo para haberlo hecho, no habiéndolo hecho, incluso habiendo recibido notificaciones de hacerlo, Ben, también ben, non a ver, non las estamos, os rogos e preguntas non é para debatir. Eu lle explico. Eso leva un procedimento administrativo que foi unha licitación. Vostede sabe como cantas licitacións temos pendente. O concelleiro que se encargou dese, que foi o señor José Lojo, bueno, estivo reclamando ao secretario insistentemente e non estou culpando neste caso ao secretario, pero aquí, como sempre decimos, hai urxente, urxentísimo, o superurxente, e falaba outro día co señor interventor de que vou ter que inventar un superlativo máis porque xa se acaban os adxectivos. Entonces, non foi por máis motivo que ese, porque nos queríamos facelo desde... Bueno, creo que tamén se buscou un pouco, se intentou buscar unha data por algún motivo, non? Non recordo ahora ao principio. José. É que nos procedementos hai os plazos que a veces acortan e a veces alargan e a veces estamos falando de variacións de meses. Bueno, algunha pregunta máis? Concello, bueno, pode existir, porque o de... Que? Pois hai que facer outra vez outro procedimento. Neste caso non recibimos ningunha notificación, pero visto, entendemos que o que está anexo ao camping tamén ten piñeiros e vamos, pola parte de atrás é tan camping como pola parte de diante, aínda que non ten bungalows nin nada. Pero non, neste caso, que eu sepa, non recibimos ningún requerimento máis. ¿Y por qué en base a qué se hizo la oferta y por qué se hizo la selección? ¿Fue meramente económico o cuál fue el criterio de selección y la oferta que se hizo para la corta de la Si madera? quere explicar o señor secretario. Foi criterio económico. O Concello recaudou, creo recordar, 12.000, 10.000 euros. Que Isto non é tan fácil como encargarte os piñeiros e vendelos, tal. No lo dudo. Hai que Ay, señorías, todos os que conocemos algo de administración sabemos las dificultades, entonces, pero tamén sabemos un que particular o ten moito máis fácil. Que la administración tiene que cumplir los trámites, tiene que ser la primera en cumplir los trámites cuando se lo exige a sus vecinos, ¿no? Y que, oiga, que tengan que notificarnos, que además que lo hagamos en verano, que lo hagamos en esas circunstancias y que ustedes no hayan previsto pues plantar algo para que realmente lleve algún Señor tipo de sombra, pues, oiga, as preguntas non as contestamos, non seguimos, porque si non isto se eterniza. Se vai a facer nos meses de novembro, decembro, xaneiro, febreiro, que son os catro que recomendan os especialistas. A ver, de verdad, non pode haber debate. Se hai preguntas, preguntas, se non, bueno, levantamos, sí. O urgentismo está entre as obras pendentes de licitar. Sí. No, sí. Foi no, aprobado no pos 2017 e a Diputación aprobou no 2018, fai 3 anos, sí. En todo caso, esperamos das próximas en licitar, dende logo. No? Digo porque moitas veces temos falado de permisos e tal, ahora en principio temos todo en regla para poder xa licitar. A sesión, boas noites.